en cambios de sentido de diferente nivel, glorietas que acaban meténdose en sentido contrario nas autoestradas, aí igual lles limitan, ou tamén, ollo, levar remolque ou motocicleta, porque tamén están habilitados para levar 125. Claro, unha persona de certa idade, se ten limitacións, pois restringe, pero non é prohibir, é adaptar para que a balanza sea seguridade, pero tamén mobilidade para toda esta xente. E máis alá disto, David, tamén é importante que os nosos maiores vayan confiados ao volante, e hoxe traemos un caso personificado nunha das túas alumnas, en Esther. Esther ten 70 anos, ten carne de conducir, o que pasa é que ela quere ser máis independiente, porque é verdade que últimamente conducía raramente e quere poder coller o coche con máis asiduidade. Por iso comezou a dar outra vez clases de condución. Diela, eu quero me sentir independiente, podo ir ao médico, podo ir ao supermercado no meu coche, ten un coche automático, e Diela, que está xa, despois desas clases, confiada para conducir. O que pasa é que, inda que as carreteras poden ser as mismas de sempre, ela ve que cambiaron moito, e sobre todo o volume de coches, que agora hai moitísimos máis. Esther, ti por que estás facendo agora a práctica? Saquei o carné fai moito tempo, pero deixei de conducir e agora dá un pouco de agobio verme metida entre coches e por aí, entonces, por eso viñen aquí a esta autoescola. Esther, e ti cantos anos tes? 67. Que era o que máis medo che daba antes? Cando me encontraba con varios coches, dábame máis medo. Porque, además, cando ti sacaches o carné, as estradas eran ben diferentes a como son agora, non? Había moitos menos coches tamén que agora, eso tamén é verdad. Esther, e ti agora estás conducindo un automático. Sí, porque nosotros temos un coche automático, entonces, por eso foi a decisión. E atopaste cómoda co automático? Pois sí, moito mellor que co outro. Hai que tamén ter en conta que o automático non teñen que estar concentrados pensando no tema de manexar a palanca, o embrague, e iso permítelles tamén ter máis concentración na condución, e iso dalles unha certa seguridade. Esther, que tal foi a práctica? Pois moi ben, pensei que iba a ser peor, pero estou contenta, sí. Cando sabes os medos por onde teñen, tratas de que sacarlle o medo, que ese medo que é irracional, que realmente vexan que non é perigoso. Temos unha programación e vamos moi progresivo. Por exemplo, o primeiro día, giros de volante, controlar o acelerador, e despois xa pasamos a zonas estreitiñas, glorietas. Cada día vamos apretando un poquinho máis esa tuerca, hasta que eles collan confianza e vayan de maneira segura e fluida na circulación. Preguntas, que tal? Si, xa fun a aldea eu sola e tal. Oye, para min eso é unha satisfacción, porque ganaron moita independencia e ves que é un traballo, a verdad que merece a pena facelo. E recomendas a xente que as faga? Sí, por supuesto. Sí. Un servizo máis porque quen viva na aldea sabe que ten que coller o coche para ir a calquera servizo.